O pasado mércores, as análises levadas a cabo tanto polo laboratorio privado como polo Intecmar confirmaron a baixada da concentración da toxina, cun resultado negativo aínda que moi xusto. Hoxe mesmo, as mostraxes realizadas pola empresa privada revelan unha situación semellante. A espera de obter o resultado das mostras do Intecmar, a reapertura podería ser unha realidade de cara ao vindeiro luns. De confirmarse a volta ao traballo, a confraría pretende facelo con todas as garantías, polo que teñen previsto realizar analíticas o domingo, co fin de confirmar que o marisco a extraer o luns reúna as condicións óptimas para a súa comercialización. O luns abriríanos ás 10:30 da mañán, por o tema de controlar mellor as toxinas, tanto Intermar como a empresa privada, para ver se podemos avisar antes de faenar. Non? O luns é o día máis difícil porque ten o venres hasta o luns non se fan analíticas. O cal nós este domingo vamos a ser en outra empresa privada, porque Amigos Muiños non a fai, o fin de semana, o domingo, ás 4 da tarde, no Grove. Vamos facer unha analítica da empresa privada, por se acaso o lunes dera alta. Ademais da proposta de ampliar a campaña ata finais de abril para compensar este peche que xa vai camiño dun mes, o Cabildo ten intención de aumentar os topes ata 40 kilos de berberecho para os mariscadores a flote e 25 para os de a pé. Falamos de a ver se damos o mes de abril, se se prolonga, se se prolongou casi un mes, a ver se se traballa abril, máis incluso a partir dos xoves, creo que é o 1 de novembro, pois aí se poñemos 40 kilos, temos que falar tamén o Cabildo, pero os xoves aumentar un pouquiño o tope, xa que hai demanda dos compradores a non traballar un mes